Remitimos un escrito ao Ministro de Sanidade pedíndolle a necesidade de que elaboren un protocolo específico para resolver as situacións que se poidan dar no caso de detectar un positivo a bordo dun dos buques. Dende a Xunta de Galicia entendemos que o ISM ten que incluir os criterios de positividade, de análisis do COVID-19 nos recoñecementos médicos e epidemiolóxicos que fai de maneira habitual para todos os tripulantes que se van a enrolar nos diferentes barcos. Entendemos que é necesario un protocolo de actuación que permita mellorar a eficiencia e a eficacia de todos os medios que temos todas as administracións a disposición deste sector. Surge como consecuencia dos 3 casos detectados en 3 barcos e que cada un deles respondeu dunha maneira distinta. Na carta enviada ao Ministro de Sanidade alúdese á necesidade de definir este protocolo en distintos ámbitos de actuación, co obxecto de que a flota e as propias administracións afectadas poidan ter unhas pautas claras de comportamento, ben sexa durante a estancia do barco no mar, no momento do traslado a terra do tripulante ou tripulantes afectados, e tamén nos momentos previos ao embarque. Tamén piden que se aclare o papel das mutuas neste caso.